Era unha vez o home. Os carolinxios. O xigante romano, farto, ía a adormecer na Pax Romana. E mentres nos confíns do Oriente confirmaba o seu esplendor de Bizancio, os invasores conquistaban Europa. Adiante, soldados, ao ataque! Os francos, os godos, os xutos, os anglos, os bretóns, os xermanos. ¡Quietos todos! Os suevos. Cada un ao seu tempo. Os salanos, os vándalos, os visigodos. Antes que espertar e ter que loitar, Roma prefería a paz. Estábase tramando algo ao outro lado do Danubio. A gorida dos hunos e do seu temido xefe, Atila. Con respetos do meu amo e señor. Non, isto non é o acordado. E se fose dar unha voltiña polos arredores de Bizancio, Non che parece que sería mellor ir cara ao oeste? Hai moitas riquezas e segundo din pouca defensa. Os máis salvaxes, os máis temidos, máis cruéis dos invasores, os hunos. Estes pequenos. E, inevitablemente, os recadadores de impostos. Condenados impostos, non nos vai quedar nada. Alerta! Alerta! Ai, os veñen! Ai, pobres de nós! Acababan de pasar os hunos. Esa ali. Todos emprenderon a reconstrución con grande entusiasmo. Mira ali. Toma, toca a ti. E segundo acabaron o traballo, achegáronse as visitas, os recadadores de impostos. Aí os están, xa volven, vexos desde aquí, xa están chegando. Ai, parece mentira. Deixade de papar moscas. O mestre tiña razón. Que ian facer se non volver a empezar polo ben de todos? Os povos xa non querían loitar por unha Roma decadente que non os sabía defender e que abusaba dos seus privilexios.
e os cristiáns manifestábanse berrando fraternidade e igualdade. As invasións volveron empezar. Xenserico, ao mando dos vándalos, saqueaba Roma. Os visigodos de Eurico conquistaban España e Aquitania. Clodoveo cos seus 6.000 guerreiros era rei dos francos. O Imperio Romano estaba definitivamente morto no occidente. Pero os amos novos non nos preocupan demasiado, xa que logo se ían a burguesar. A igrexa de Reims era demasiado pequena para acoller os 3.000 guerreiros francos chegados para se bautizaren por orde superior. Ano 496. Clodoveo, o único rei cristián do oeste cuxo poder se afirmou co apoio do clero, ditaba leis para o bo pobo. Morte dun guerreiro franco, 200 soldos. Morte dun guerreiro galo ou romano, 100 soldos. Morte dunha muller embarazada, 400 soldos. Que caro. Outra. Outra. Rapto dunha muller casada, 100 soldos. Cortarlle o pé a un guerreiro, 100 soldos. Cortarlle a man a un guerreiro, 100 soldos. Cortarlle o nariz a un guerreiro, 100 soldos. Reventarlle o ollo a un guerreiro, 100 soldos. Se a man só está rota, 63 soldos. Cortar o polgar, 50 soldos. Cortar calquera outro dedo, 35 soldos. Abrir un cráneo ou un ventre, 30 soldos. Derramamento de sangue, 15 soldos. Un puñazo, 9 soldos. Facerlle as beiras a unha muller casada, 15 soldos. Efectivo. Clodoveo seguía facendo o que lle daba a gana. Iso non é razoable. Só vas telos anacos. Pero algún tempo Que despois... desfeixo é este? Viva o rei! Viva o rei! Podesme dicir por que non está ben limpa a machada? Acórdate do vaso, dixo Clodoveo. E coa mesma diplomacia resolvía os pequenos asuntos familiares cos seus reais curmáns e curmás. Viva o rei! Viva o rei! Os seus descendentes tamén empregaron métodos semellantes. Xa que naqueles tempos os procedementos legais non eran moi suaves. Escoito o meu corazón que só latexa para ti. De verdade? Non. Nada suaves. Seguir falando das fazañas do nobre rei e dos seus non menos nobres descendentes resultaría demasiado monótono. Deixámolos cos seus xogos e volvemos a Oriente, onde xurdía un impulso conquistador que ninguén previra, o Islam. Poitiers, onde os árabes toparon con Carlos Martel. Agora veredes. Carlos Martel cortou o avance do Islam. Cuidado que veñen. Non sei o que me quererá. Pediume que viñase ao bosque. Hola, bons días. Saúdos, como vos vai? Vainos moi mal. Fuximos do noso amo que só pensa en maltratarnos e enriquecerse. A mal sitio vides. O noso amo non nos trata moito mellor. É un tirano. A ver, cacho inútiles, queredesme dicir onde está a miña caza? Por fin chegastes. Ti, gordo. Faime unhas táboas con esa árbore dai. Demasiado pequena, é imposible. Telo que facer, é unha orde. Pero non te das de conta, dunha árbore tan pequena non se pode sacar táboa ninguna. Pódese, pódese, pódese. Na miña opinión non se pode. Ah, e ti por que te metes? Ai, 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 ai. Non se pode. Vouche aprender eu a discutir as ordes gardas de Tedio.
Ben, se o prefiris podes cortar aquel outra, mellor non. É yo mesmo. Ei, ti, Lacazán, acaso non me oes? Que pasa con ese campo preguiceiro? Como non fagas que medre trigo pronto nesta terra, vas a ver quen son eu. Vaya, iso está mellor. Hola. Polo visto houbo sorte coa caza. Aquelas terras fermosas que se ven ali son túas. Sí, son miñas. Pois fuches elixido para servir como soldado. Están reclutando tropas, vas ir ao exército. É un gran honor para ti, e sei de máis dun que daría todo o que posúe por estar no teu sitio. Xa te entendo. Douche a cuarta parte das miñas terras se me libras do servizo. Vas ter que facer un esforzo caro todo. Douche a terceira parte. Non, xa verás como aceptas. Saúde! Saúdos! Bos días, compañeiros! O mesmo digo, viaxeiros. Saúde, ánimo, toneleiro! Benvidos, camaradas. Ai! Tiña razón cando dixo que era demasiado pequena, pero quizáis estirando a un pouco... Bos días, amigo, como vai iso? Moi ben, grazas, xa o vedes. Deben ser servos ou escravos que intentaron fuxir. Chegou o outono. Recolléronse as colleitas e fixos a vendima. E todo o que tivese algún ben tiña que pagar un canon ao seu dono, señor. Ben, É un deber penoso, pero non se pode escoller. é moito. Isto marcha. Sí, sí. Moi ben. Estaba seguro de que ian ser moi pequenas. Pois eu ben que intentei estiralas. Prendede de seguida este insolente. Ah, ah. Ben, pois logo nada. Estabas ti aí. Espero que reflexionase sobre a miña proposta. Seguro que reflexionara. E preguntábase que milagre o podería sacar do apuro. O clero e a nobreza. Enviados especiais do rei. Que honor. Bispo, que xa chegamos. Que parvadas son esas? Pero por que te metes nas miñas cousas? Que máis che tengo que eu faga? Vou baixar. Baixo eu primeiro. Baixo eu, vello barbudo. Ai! Vou-te matar. É o privilexio da idade. E logo o meu rango non conta para nada. É o respeto á igrexa. Ai! Segundo o costume, cada visitante nobre tiña dereito a 40 pans, 3 medidas de cervexa, un porco, 3 polos, 15 ovos, 3 medidas de avea, etc, etc. Anuncio la visita de Carlomagno. Querido conde, antes de que a súa eminencia dite a xustiza real, quero che ofrecer estas teas bordadas en testemunho do respeto que me inspiras e como prova de acatamento incondicional. Estas miudezas prendas da miña fidelidade. Ben, moi ben, acepto, pero máis que nada por complacerte, xa sabes. O bocado, o estribo. Boa idea. Achégate. Ese é un lacazán de moito raio. Nas súas terras non hai ningunha soa espega. As miñas terras sonlle moi pobres. 4 sacos máis. Dígoche que é meu. Eu repítoche que é meu. Baites, isto recórdame algo, non si? Que o partan en dous. Sí, a metade para cada un. Non quero que maten este pobre animal. Ben, pódelo levar, o porco é teu.
Estes nunca comprenderon o porqué. Mira o que fixo dunha árbore fermosa, só esas táboas ridículas. Non, permíteme, non é verdade. A árbore era moi pequena, pouco máis grosa ca isto. Es un obreiro pésimo. Polo prexuízo causado pagarás 2 moedas de ouro. Mais quixera eu, non teño nin chica. Pois que vai a buscar unha árbore máis grande. Non, négome a que me saqueen o bosque. Pois toma, así non o perdes todo. A ver que coño é o demo das táboas. Vou resolver a cuestión. Que logo? Gustache ou non? Veña, o seguinte. Esa aina que queimar é unha bruxa. Sí, haina que queimar. Non, de ningunha maneira, de ningunha maneira. E logo por qué? Porque daquela tamén teríamos que botar as túas táboas ao lume. As miñas táboas, iso nin soñal. Sí, Non. sí, Non. sí. Que non. Sí, Que non. sí. Dígoche que non. Veña, que pase o seguinte. Non che podo dar todas as terras para librar do servizo militar. Que nos ia quedar para vivir? Sinto, é a lei, non fago senón aplicala. A lei é para todo o mundo, teslle que dar as terras. Non, só un terzo é o que di a lei. Ai, estou soñando o que? Asegúroche que o ten que dar todo. E eu aseguroche que non máis ca un terzo. Ai, gustaríame ver esa lei. Velaquí o edito, leo. Pódelo guardar, eu non sei ler. Iso non lle vai gustar a Carlomagno, vas desatar a súa cólera. Quedarás cun terzo das terras e estás ben pagado. Sire. Sire, non che parece que os teus nobres van adornados como damas? Conviría que desen probas de máis discreción. Carlos, que te vas manchar. Señores, gustaríame que fósemos cazar agora mesmo. Permíteme que me vaya a vestir de modo máis axeitado, só tardo un minuto. Pero, Sire, non te podemos acompañar con esta roupa. Dixen que agora mesmo. Que ben, pareceme que o meu invento é perfecto. Desta vez conseguino, sí, señor. Non cabe dúbida, non? Este estribo vai ser un éxito. Tiña unha presenza na obra e cando apareceu, díxolle, entra nos meus aposentos. Os cortesáns que se adornan como pavóns non poden pretender un sitio a meu lado. Ídevos vestir como a cabaleiros francos. Mira ti mesmo, Sire. O estribo, o meu último invento, desta vez está perfectamente logrado. Equipados deste modo, os teus cabaleiros serán invencibles. A toda agora, durante a carga, o xinete é derrubado con frecuencia por calquera obstáculo. Agora, grazas ao estribo, nada nin ninguén poderá resistir a cabalería franca. Sire! Sire! Vitoria! Sire, é unha gran vitoria. Destruímos as fortificacións bávaras. É unha gran vitoria da nosa cabalería. Non, por favor, non me dea las grazas. O botín é enorme. 15 carros cheos de sacos de ouro e prata, obxectos preciosos, armas, sedas. A derrota inimiga é total. Imos brindar pola nosa vitoria. Proba este viño.
Trovador, podes empezar. Amigo Rolando toca o corno e Carlomagno acudirán a axuda do exército. E despois... Toma, sigue ti, que eu non podo máis. En axuda do exército. Continúa. Pois mira, Sire, teñoche que confesar que non sei ler. A ser un ben para ele obrigalo a que aprenda. A partir de agora será obrigatorio para os clérigos e os rapaces asistir á escola e aprender a ler. Boas noites, padre. Que durmas ben. E ti tamén, filla, boas noites. A ver... A, B, B, C, C, C... E logo os números 1, 2, 5, 7, 8... Non o vou conseguir nunca. Pedriño, convertido nun robusto adolescente, diríxese á capital onde o chama o sabio mestre. Alí vai ser instruído. A escola. Anda. Dígoche que a escola. Demo de pequeno. Por Deus, queren o converter nun cura. Por que o fan ir á escola agora que tanta falla nos fai na casa? A bo fe. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Así son 3 sacos. Non paga a pena traballar. Seguinte, vamos! Abu Labad, o elefante branco que o poderoso califa de Bagdad, Harún al-Rashid, regaloulle ao seu amigo o emperador Carlomagno. Estou seguro de que che vai gustar estar aquí, pero compre que traballes. Os preguiceiros non teñen sitio entre nós. Ti, ven comigo. O emperador necesítame. Entra. Carlomagno ocupábase de todo. A partir daquel momento, os caracteres da escritura son os que hoxe coñecemos. Adoptáronse os números árabes. O pé vai ter 33 centímetros. Era a medida do seu pé. A libra equivalía a 20 soldos, o soldo a 12 denarios. E así foi en Francia ata o ano 1789, en Inglaterra ata os nosos días. Daquela teria que xirar. Sí, claro, pero o que xire o sol. Isto non o entendo, non? Mira. Polo tanto, está claro que a Terra é o centro do universo. Recoméndoche este protegido meu. Está ben, Pedriño, bo traballo. Siri? Que se poñan deste lado os alumnos menos aplicados e aquí á miña dereita os alumnos máis brillantes. Vos non pensades máis que en divertirvos en vez de estudar. Vos moi ben, eivos axudar. Carlomagno morreu no 814 aos 72 anos. Luís, o piadoso, o seu único fillo vivo, organizou un concurso de beleza entre as princesas dos arredores para escoller esposa. A escolla foi difícil. Eran todas tan fermosas. E aquí temos a primeira cinsenta, Miss Europa 819. Chámase Judith de Welf. O Sacro Imperio non ia tardar en desgregarse. A man de ferro do emperador xa non estaba para sustelo e os nobres e os eclesiásticos ían se erixir en señores feudais. 30 anos despois da morte de Carlomagno non quedaba nada da súa obra. A instrución, a moral cristiá, ia escurecer durante máis de 2 séculos. Asinouse o Tratado Deplorable de Verdún, que dividía en 3 partes o que fora a primeira entidade europea. A consecuencia foron 11 séculos de guerras. Nese mesmo ano, por San Xoán, os vikingos apoderáronse de Nantes.